Xunta abre o prazo de solicitude de vacacións familiares na residencia de tempo libre do Carballiño. O Inorde concede axudas a asociacións de comerciantes e a accións de promoción de produtos locais. A novena na honra de Santa Rita en Dacón xa está en marcha e este mércores celébrase a sexta xuntanza de clásicos. O Arenteiro pechou a tempada cunha celebración por todo o alto ca súa afección con xantar e festa no Parque Municipal. Hola a todos, moi boa noite, como están? Comezamos hoxe falando das vacacións en familia promovidas pola Xunta de Galicia na residencia de tempo libre do Carballiño. Dende mañá martes xa poden solicitar a súa estancia. A Xunta abre o prazo de solicitude para que as familias de Galicia poidan desfrutar do verán nas residencias de tempo libre de Panxón e do Carballiño. A partir de mañá xa se admitirán solicitudes. Ata o día 30 de maio está aberto o prazo. Poderá realizarse a través da sede electrónica da Xunta. O programa conta con 1.440 prazas no Carballiño e a ampliación das quendas ata finais de setembro para que las familias con fillos maiores ou sen fillos que tamén queiran disfrutar destas residencias. As familias contarán con servizo de aloxamento e de comedor, mentres poden aproveitar o tempo de vacacións para fortalecer os lazos familiares e gozar do tempo de ocio e lecer. E agora, co verán, comezan todas esas celebracións, sobre todo as relacionadas cos produtos locais na nosa contorna. O Inorde vén de conceder axudas para aqueles concellos que promoven tanto esas festas como tamén para as asociacións comerciais. O Inorde destina un orzamento total que supera os 110.000 euros en axudas a asociacións de comerciantes ou ourensáns e accións de promoción de produtos locais. Entre os beneficiarios desta orde destaca a Festa da Vendima de Leiro con 3.700 euros, a Festa do Pemento de Arnoia con 1.400, a Festa dos Callos de Piñor con 800 euros, a Feira do Viño do Ribeiro con 7.600 euros e a Ruta dos Fornos do Pan de Cea con 1.800 euros, entre outras da provincia. Por outra banda, tamén concederon axudas para as asociacións de comerciantes da provincia, entre eles a Asociación Establecementos Asociados do Ribeiro e o Carballiño Centro Comercial Aberto, con 5.800 e 4.800 euros respectivamente. E precisamente, falando de comercio, dende hoxe luns xa se poden descargar os bonos Activa Comercio da Xunta de Galicia. Todos aqueles que queiran eses 30 euros de desconto para as súas compras poderán o facer a través da página web. O bono Activa Comercio pódese descargar a partir de hoxe na página web www.bonosactivacomercio.gal. Trátase dun vale desconto de 30 euros para as compras que realicen nos comercios participantes, que se poden seguir sumando ata 1 de setembro. En Ourense xa hai 679 establecementos nos que se pode utilizar. Os vales terán formato digital de QR e estarán disponibles para o seu uso nunha aplicación móvil. O importe reducirase en función do valor da compra. As compras iguais ou superiores a 20 euros e inferiores a 30 terán un desconto de 5 euros. O desconto será de 10 euros para compras iguales ou superiores a 30 e inferiores a 50. A partir desta cantidade, o desconto chegará aos 15 euros. E como lles decía, comezan as festividades de primavera e verán. Neste caso, a primeira delas será a novena de Santa Rita, en Dacón. Ademais desa novena que xa comezou con misas todos os días, este mércores día 17 celébrase a sexta edición da Xuntanza de Clásicos. O municipio de Dacón, en Maside, celebra este mes de maio a súa honra a Santa Rita. A novena xa está en marcha, con misas diarias ás 8:30 da mañá, ás 7:30 da tarde e ás 8:30 da tarde. O día 22, día grande desta celebración, haberá misas cada hora, dende ás 8 da mañá.
Entre os eventos que teñen lugar nesta celebración destaca a sexta edición da Xuntanza de Coches Clásicos, que terá lugar este mércores día 17 dende as 9:30 da mañá, cunha concentración, ruta, pinchos, xantar popular e entrega de premios. E hoxe é día 15 de maio, o Día Internacional das Familias. Este día ten o fin de concienciar a poboación sobre o papel que ten a familia na educación e formación dos nenos e nenas dende a primeira infancia, así como para favorecer os lazos familiares. A familia é un grupo de persoas que están unidas por vínculos de sangue e afectivos e que en xeral conviven. Na actualidade, este concepto está a sufrir algunhas transformacións sociais, segundo as características particulares de cada grupo familiar. E nos deportes, a temporada de Liga Futbolística xa rematou. O Club Deportivo Arenteiro fixe unha tempada increíble e para celebralo e amosar as copas a súa afección, fixeron unha festa onte domingo no Parque Municipal. Estivemos con eles. O Club Deportivo Arenteiro pechou a mellor tempada posible gañando fronte ao Lugo. Como recompensa, o domingo celebraron un fin de festa ca súa afección e directiva. Dende a media mañá, no Parque Municipal, presidían as tres copas gañadas para ser fotografiadas por todos, a Copa Federación Autonómica, Copa Federación Nacional e Copa de Campeóns de Grupo 1 da Segunda Federación. Bueno, estamos aquí este domingo 14 de maio compartindo con toda a afición de Club Deportivo Arenteiro, xunto ca plantilla, corpo técnico e directiva, dunha xornada, eu penso que moi bonita, moi emotiva e que concluye unha temporada futbolística. Quixemos adiantar o partido de onte, pois para hoxe poder xuntarnos con toda a afición. Aquí están os cativos saltando nas colchonetas, os de todas as edades xogando no futbolín, todo o mundo sacándose fotos cas tres copas que temos, a xente collendo tiques para a comida, xa compartimos música ora mañá, seguiremos tendo música a tarde, e bueno, simplemente pois unha xornada bonita para disfrutar e para poñer un broche de ouro a unha temporada de brillantes. A verdad que foi espectacular, falar ora outra vez da temporada, eu penso que xa aburro a xente, e simplemente nada, darlle as gracias a todo o Carballiño, aproveitar a Badal para darlle as gracias a todo o Carballiño, de todo o acompañamento que nos fixo durante todos estes meses e que esperemos poder seguir dando moitas alegrías. Foron moitos os que se animaron a desfrutar da xornada co seu equipo, cun xantar popular, xogos infantis e tamén música. Para a concelleira de Deporte, Silvia Baranda, e fiel seguidora deste equipo dende moitos anos atrás, esta celebración debería ter lugar todas as tempadas. Bueno, pois nada, para rematar esta gran temporada que todos no povo creo que estamos de acordo no mismo, que este Arenteiro desta temporada fixe unha gran campaña, quedando campeóns Copa Galicia, campeóns da Copa Federación e campeóns da Liga, eso non o consigue calquera equipo. Entón, como non había que despedir a Liga, pois con esta gran festa que estamos a celebrar, que eu creo que se debería celebrar todos os anos, porque somos unha familia de fai moitos anos, como no meu caso, que fai 25 ou casi 30 anos que son socia, e nos gustaría que todos os anos ao rematar a temporada se celebrara pois, unha comida como esta. Entón, esperemos que esta sea a primeira de moitas. Para o seu adestrador, Javi Rey, esta tempada foi inmellorable e quere que os éxitos sigan da man nos vindeiros meses, asegurando que no Carballiño está moi a gusto. Agora, merecidas vacacións para todos. Que foi unha temporada histórica, consiguiendo el ascenso a primeira Real Federación Española de Fútbol, consiguiendo la Copa Federación e pasando unha eliminatoria de Copa del Rey delante de la Almería, eliminando todo en Primera División. Hai que acordarse en estes momentos tanto de Fran Justo como de Millán Fernández, son os que iniciaron todo este trabajo e esta temporada, e bueno, a mí me tocou venir en el mes de noviembre en unha situación complicada, pero mira, al final salió bien, moi contento, disfruté mucho del día a día, disfruté mucho del proceso, e agora estoy moi contento en Carballiño e esperemos seguir consiguiendo muchos éxitos, porque bueno, este año fue inolvidable, el apoyo de la afición, hoy lo que está montando aquí el club, una fiesta de despedida con aficionados, familiares, jugadores, directiva, yo creo que es un final espectacular a una temporada de ensueño.
E o Sporting Carballiño tamén remataba a temporada de Liga esta fin de semana e o facía o tamén rodeados de polémica en canto á ubicación do seu último encontro, un derbi Carballiño-Maside. O Sporting Carballiño tamén pechou a temporada, fixo cun derbi fronte ao Maside, que se saldou cun empate 1-1. Os do Carballiño rematan no oitavo posto, despois dunha primeira volta moito mellor en resultados nos primeiros postos. O remate non foi sen polémica, xa que solicitaron xogar ese último encontro en Espiñedo e acusaron o Concello de discriminación o non permitirlo, dando preferencia a un equipo da base do Club Deportivo Arenteiro. A concelleira Silvia Baranda explicou o acontecido. Bueno, as discrepancias que houve co partido de xogar, para xogar en Espiñedo onte, que se xogaban infantiles do Club Deportivo Arenteiro, se xogaba Sporting Carballiño, a verdade é que intentei mediar entre os dous clubes, si é verdade que anda que unhos falaron antes comigo, como foi o Sporting, o Club Deportivo Arenteiro meteu na federación o partido antes co Sporting, entonces claro, foi unha situación na que eu intentei mediar durante 3 días, vos podo asegurar que si alguén o intentou fun eu, e non houve por ninguna das dúas partes, pois se baixou do carro. Entonces, eu desde aquí sigo apoyando todos os clubes, polo menos hasta o día 28, despois xa veremos, pero sigo apoyando a todos os clubes, incluído Sporting Carballiño, non teño nada absolutamente contra ningún deles, e se despois do 28 sigo estando aquí, seguirei apoyando e seguirei intentando mediar. En canto á previsión meteorolóxica para mañá martes, esperamos estabilidade con ceos solleiros. No Carballiño teremos 5 graus de mínima e 23 de máxima. Na capital do Ribeiro, mesma situación meteorolóxica, 7 graus de mínima e 26 de máxima. E isto foi todo por hoxe. Recordamos que poden seguir informados a través da nosa páxina web www.badalnovas.com ou, se o prefiren, a través da nosa páxina de Facebook. Recordamos que a farmacia de Garda para estes días será de Mónica Muradás na rúa Tomás María Mosquera, número 27. Nos volvemos de novo mañá con máis información. Pasen moi boa noite. A Xunta abre o prazo de solicitude de vacacións familiares na residencia de tempo libre do Carballiño. O Inorde concede axudas a asociacións de comerciantes e a accións de promoción de produtos locais. A novena na honra de Santa Rita en Dacón xa está en marcha e este mércores celébrase a sexta xuntancia de clásicos. O Arenteiro pechou a tempada cunha celebración por todo o alto ca súa afección con xantar e festa no Parque Municipal.